Dende comenzos do século XVII temos noticia do envío de remesas económicas dende América para crear centros educativos en Galicia. Estas primeiras achegas, que arrancan de comenzos do XVII, vanse manter vivas prácticamente ata a véspera do noso tempo. Esta variante de intervención vai coexistir con outra a partir de mediados do século XVIII, que será a variante colectiva. A variante colectiva xorde no momento en que comenzan a aflorar as sociedades étnicas galegas no exterior. As primeiras sociedades que se constitúen son as congregacións de naturais e orixinarios do Reino de Galicia, xorde primeiro a primeira en Madrid e logo esténdense ao continente americano. Estas congregacións de naturais de Galicia, nun principio, parece que nacen só para rendirlle culto ao apóstolo Santiago, non? Para celebrar a festa do apóstolo Santiago. Sen embargo, adentrándonos na súa publicística, nas súas publicacións, nos seus estatutos, nas súas constitucións, observamos como, xunto con esta vocación religiosa, tiñan tamén un afán de protección mutua, de mutualismo, e dentro desa obra mutualista aparece a vertente educativa. Dentro da vertente educativa, o que din as súas constitucións é que aspiran a abrir centros de acollida para os fillos dos galegos que están no exterior, de tal maneira que se poidan educar e, unha vez educados, se poidan incorporar ao mercado do traballo. En Galicia van a ter moita máis importancia as realizacións das sociedades de instrucción que as realizacións dos indianos. A intervención escolar colectiva dos emigrantes en destino vai aparecer coa creación dos grandes centros galegos de América. O Centro Galego de Bos Aires, de Montevideo, e da Habana, que xorden precisamente dunha maneira simultánea ao longo do ano 1879. Hai que lembrar que os centros galegos aparecen como sociedades de instrucción e recreo, porque esas son as dúas prestacións que pretenden brindarlle aos seus asociados. Dos tres centros que aparecen no 79, dos tres centros precursores, o que vai a despuntar polas súas prestacións educativas vai ser fundamentalmente o Centro Galego da Habana, a través do seu colexio, que, co paso do tempo, a partir de principios do século XX, levará o nome de Plantel de Ensinanza Concepción Arenal. O plantel de ensinanza Concepción Arenal chegou a escolarizar a milleiros, centos e milleiros de alumnos, tanto adultos como descendentes dos adultos emigrados e logo tamén cidadáns do propio país, da propia Habana. Non? Bueno, aí teríamos xa concretada a intervención escolar colectiva dos emigrantes en destino. Ahora falta a segunda variante, que é a intervención nos lugares de origen, que dará lugar ás escolas que crean, que fundan aquí. A intervención escolar colectiva dos emigrantes nos lugares de orixe vai arrancar do ano 1904, cando se crea a primeira sociedade de instrucción de ámbito local ou de ámbito microterritorial, que é a Alianza Aresana de Instrucción. No ano 1904, pero no ano 1905 xa se vai crear precisamente unha institución do Valmiñor, a Unión Hispanoamericana pro Valle Miñor, que, por lo tanto, pode considerarse tamén precursora na súa área do Río da Plata. Ben, as sociedades de instrucción de ámbito microterritorial que agrupan os emigrantes por parroquias, por concellos, por comarcas, van a ser as encargadas, polo tanto, de crear aquí, na Galicia metropolitana, as denominadas escolas de americanos. Temos censadas en torno a unhas 550, se cada 600 sociedades de instrucción de ámbito microterritorial que chegaron a crear aquí na Galicia interior alrededor duns 240 colexios, quizáis algún máis, con 340, 350 aulas, e para albergar esas aulas construíron alrededor duns 200 edificios de nova planta, nun momento, hai que remarcar isto, no que a escola pública e a escola privada no rural non tiñan un edificio de seu, non tiñan un albergue de seu. Por tanto, estamos ante unha obra de carácter pioneiro. Unión Hijos de Morgadáns é un caso peculiar, comparable a outros que ocurriron en Galicia, porque é o resultado dunha extinción da Unión Hispanoamericana Valle Miñor. Produce unha extinción e construíron unha nova sociedade no ano 1918, creo recordar, con sede neste caso en Montevideo, pero que ten tamén unha segunda sede compartida en Bos Aires. Non? Hai moitos elementos en común entre a primixenia Unión Hispanoamericana Valle Miñor e a Unión Hijos de Morgadáns.
pero a min da lectura dos estatutos de Hijos de Morgadáns, que por certo debo decir tamén así agora en privado, que foi unha entidade coa que entrei en contacto moi cedo, cando eu estaba iniciando a realización da miña tese de doutoramento alá polos anos 80, un dos seus socios envioume unha copia dos seus estatutos, bueno, con moito agarimo e todo eso. Ben, pois desa institución eu destacaría como 3 aspectos. O primeiro aspecto é que dentro dos seus estatutos manifestan que a súa idea fundamental é crear unha escola aquí en Morgadáns, que prepare, din eles, eficientemente a aquellos elementos que se vayan a dirigir al Río de la Plata, ¿no? É dicir, que a diferencia de outras sociedades que ocultan cal é a súa principal intención, eles sin ambaixes de ningún tipo de nosotros pretendemos isto. Sabemos que o tema era polémico naquele momento, polémico incluso desde a lectura que facemos hoxe en día, de formar para emigrar, pero eles decíanos con total contundencia e con total convicción. Esa é unha idea para min moi valiosa e importante. Segunda idea importante, novedosa tamén, anticipatoria no seu momento, é que eles comprométense a crear asilos, tanto en Bos Aires como en Montevideo, para acoller os fillos de Morgadáns que, por razóns físicas ou por razóns económicas, pois non puideran traballar. Creación de asilos. É unha idea tamén moi anticipatoria por parte dunha social de instrucción de ámbito microterritorial. E unha terceira idea importante que eles comprométense a cuidar o cemiterio civil que hai aquí na parroquia de Morgadáns e que os propios emigrantes contribuíran a crear. Logo, dende un punto de vista xa educativo, eu casi remataría esta conversa coa lectura dun parágrafo que teño seleccionado, escollido dos seus estatutos, que eu creo que é moi revelador, moi elocuente respecto do seu ideario, da súa ideoloxía e da súa maneira de entender a educación. Decían eles: el plan de enseñanza debe concebirse de manera que prepare las inteligencias infantiles a la recepción de los conocimientos científicos y culturales necesarios en la vida moderna y a la práctica del bien en todas sus formas, sin ocupar su atención con cuestiones dogmáticas, sectarias o de doctrinarismo. Engadindo luego, la finalidad de las escuelas que cree esta asociación es hacer de los niños hombres de labor honrada y ciudadanos conscientes de sus deberes y de sus derechos. Con isto queda escolmado e resumido o que era o seu ideario e o seu plan de intervención no ámbito educativo.